Hai anos que Amicos conta con servizo de orientación laboral, pero é agora, nos últimos meses, cando está a rexistrar unha maior demanda grazas ao labor de promoción que realizan dende a entidade. Non está destinado únicamente a usuarios da asociación, senón tamén a persoas externas que ven por iniciativa propia ou por medio de outras entidades decidan optar a un itinerario personalizado de inserción laboral. O interesante deste servicio é que non é só para usuarios de centro de atención diurno ou centro ocupacional, sino que tamén para xente externa que ten algún tipo de discapacidade que pode un pouco aproveitarse dese servicio e intentar, a través do equipo de orientación, pois conseguir unha mellor adecuación do seu currículum para unha inserción laboral. Tras unha entrevista persoal para coñecer as necesidades de cada solicitante, iníciase a fase de formación. Organizamos diversos cursos de formación. Algúns cursos son de competencias básicas e transversais para a búsqueda de emprego, para competencias digitais, e outros son de cualificación especializada que permite unha cualificación profesional como prevención de riscos, carretillero, manipulador de alimentos. Normalmente están relacionadas esta formación coas demandas que teñen as empresas para formar o personal que vai a ser insertado, non? A partir de aí comeza o proceso de mediación coas empresas que non conclúe coa contratación dos participantes, posto que Amicos ofrece tamén servizo de acompañamento no posto de traballo. Nosotros seríamos como un puente entre la persona demandante y las empresas, ¿vale? Cuando nos llega un usuario, normalmente hacemos todo el proceso de orientación laboral básico, después formamos a la persona y nuestro objetivo final sería la inserción. Y en este punto es donde tenemos un poco que hacer más hincapié, ¿vale? As cifras avalan o éxito desta iniciativa. Tan só o ano pasado 10 mulleres con discapacidade conseguiron un posto de traballo grazas a este programa. O ano pasado foron 10 insercións e que sí que o porcentaxe, porque de persoas atendidas e mulleres dentro do servicio foi 35 persoas e o porcentaxe foi alto de inserción, que son 10. Son mulleres moi activas, que buscan recursos da zona, que acuden a diferentes servizos e que sí que a inserción é bastante alto no porcentaxe.